Seguimos en tempo de tertulia, os en acompañan de Suso Veiga, de Carla Reyes e de Luís Caramés. Temos pouco máis, 16 minutos, iba a decir pouco máis de un cuarto de hora, exactamente 16 minutos de tertulia. Temos que falar, como todos os días, das eleccións europeas. Hoxe había comité executivo do PPDG, falaba o líder do partido, Núñez Feijóo, falaban tamén os candidatos galegos nesa lista do PP, Francisco Miñamón, número 8, xa é eurodeputado, Carmen Pardo, número 25. Feijóo non nomeaba a Blanco, pero sí dicía que Miñamón ten unha sobrada experiencia e coñecemento do traballo que se fai no Parlamento Europeo. Dicía que, pola contra, outros candidatos socialistas non teñen experiencia e o único que poden dicir é que foron membros dun goberno Zapatero. Bueno, falando de Blanco, propoñe estes días crear un lobby galego en Bruxelas que defenda os intereses de Galicia. Propoñello o Partido Popular. Bueno, non foi moi ben recibida esa proposta. Bueno, sobre o que imos escoitando estes días de cara ás eleccións. A ver, Carla, por exemplo, comezando polo do lobby, que sei que te chamou a atención, que che parece? Bueno, pues me parece que el señor muy breves, Blanco, muy breve, me parece que el señor Blanco quiere buscar un titular, pero no tiene mucho sentido lo que está proponiendo, ¿no? Es decir, él es un candidato a ser diputado del Parlamento Europeo, ¿no? Igual que los candidatos del Partido Popular o de todos los partidos. Son políticos que van a estar en el Parlamento Europeo representando a sus electores. Es decir, configurar un lobby es una cosa, primero, los lobistas en Bruselas, que por cierto es la segunda ciudad en número de lobistas del mundo, ¿no? La primera creo que es Washington, creo que son alrededor de 15.000 los que hay, o 17.000 los que hay en Bruselas. Bueno, en las instituciones europeas representan fundamentalmente a grupos económicos o a grupos sociales, a ONGs, etcétera, ¿no? Pero no representan a los políticos, no representan a partidos políticos, porque para eso están los grupos políticos en la Cámara, en el Parlamento Europeo. Por lo tanto, es una situación un poco, casi que diría ridículo, ¿no? Constituir a unos partidos en lobbies, ¿no? Eso es ámbito de otros agentes, digamos. Carla non o ve. A ver, Suso e Luís. Tal vez o señor Blanco, que efectivamente non ten moita, bueno, exactamente ninguna experiencia, carece de experiencia no traballo no Parlamento Europeo, bueno, pronuncia unhas palabras non moi afortunadas. O que collo eu o que recupero, se se pode recuperar, do que di o señor Blanco é algo que, por certo, unha persona como Ana Miranda ou no pasado Camilo Nogueira xa fixeron durante moito tempo, a saber, tratar de que o Parlamento Europeo, que é unha institución moi distante, demasiado distante, con pouco peso, agora vai ter un pouco máis, con pouco peso, digamos, na política fáctica que se fai na Unión Europea, pois que esa institución fique máis próxima aos cidadáns de Galicia. Como? Pois, precisamente, sendo esas persoas que están ali no Parlamento Europeo vehículos de transmisión dos problemas moi serios que hai aquí e que teñen bastante que ver con decisións que se toman no ámbito europeo, de tal maneira que a xente, digamos, comisarios, funcionarios de Bruselas, coñezan en carne e oso directamente a voz da xente que ten aquí problemas, levándoos ali, por exemplo, e, ao revés, digamos que a xente de aquí tamén vexa que se fai directamente ali. Porque eu claro que sería partidario que houbera, dende hai tempo, en Bruselas, lobbies galegos, no sentido que decía Carla, ou seja, grupos empresariais ou grupos... Sí, pues los astilleros o... Por exemplo, pero bueno, eso nos levaría a conversa por outros derroteiros, porque lamentablemente, pues, a nosa clase empresarial está como está, a maior parte dela. A que lle foi ben, xa utilizou outras vías, pero a que non lle vai ben, pois, a quen buscou foi os políticos de Madrid, de Santiago, ou os que están en Europa. E nese sentido, eu sí creo que a xente, a hora de votar, debería facer esa consideración. A xente que vou votar vai despois transmitir o de aquí alí ou non? A ver, Luís, ti que pensas? Bueno, eu creo que con boa vontade Blanco se trempou un pouco co termo lobby, non? Porque é evidente que os lobbies son, pois, eso, grupos de interese, grupos de, por tanto, grupos de presión, que eu pensei se algunha vez a Fundación Galicia Europa podía xogar o papel de lobista, non?
pero eu creo que non se trata deso, estou máis ben na liña que di Suso, non? É verdade tamén que a Europa a tradición é enviar unha especie de cementerio de elefantes, non? É dicir, cando estorban ou xa non sei que ou non sei cantos, por máis currículum ou menos currículum que teñan, para Europa. E cada vez Europa, en primeiro lugar, ali tratanse temas cada vez máis relevantes para a política interior. O Parlamento cada vez ten máis competencias, pero sobre todo estar ali é moi importante, estar ali, estar con uns, estar con outros, facer chegar esas inquietudes. Eu creo que os partidos políticos se equivocan, eu supoño que no tempo, se Europa realmente vai que a onde ten que ir, pois as eleccións europeas pasarán a ser moi relevantes, porque agora é o que percibe o cidadán. Realmente, se hai unha sensación de pasotismo, no caso das eleccións europeas, extraordinaria. Sin embargo, eu creo que están equivocados, porque Europa, ben sabemos que decide cousas completamente relevantes. Por lo tanto, a mí o do lobby me parece ben, se o exministro Blanco vai a constituir ali un lobby ou non, xa se verá. En primeiro lugar, ten que sair elexido. Bueno, parece que elexido vai sair. Bueno, hoxe dicía, por certo, Millán Mon, na súa intervención nese comité executivo do PPDG, que o útil nestas eleccións é votar os grandes partidos, non os que non pintan nada, nin os nacionalistas, que ao final non deciden nada. Eu entendo que Suso non concordará con esa afirmación, pero sí é algo que imos escoitar seguramente no que nos queda ata as eleccións, non? Na importancia de votar os grandes fronte aos pequenos, non? Pero eso es constatar una realidad, quiero decir, en el Parlamento es una realidad, que hay dos grandes grupos ideológicos, dos grandes grupos políticos que son los que de alguna manera determinan. Había un de non inscritos, onde estaba Pío Cabanillas, por certo, mira, non inscrito. A ver, que las grandes líneas políticas, hay más, vamos a ver, numéricamente hay más, pero quiero decir que las líneas maestras, las líneas políticas maestras de la Unión se están decidiendo en esas dos grandes vertientes que son pues el grupo socialista y el grupo de centro derecha o el grupo popular, llamemos, ¿no? Europeo. De todas maneras, a mí me parece... Y termino. Y aunque lo que decía Luis es verdad, que el Parlamento va a tener un poquito más de competencia, Europa y su normativa y su legislación depende de los Estados miembros. Negar esa evidencia lo estamos viendo con Ucrania, ¿no? ¿Por qué no se hace nada con Ucrania? ¿Por qué él se limita a decir, bueno, pues vamos amenazando con sanciones? Pues porque los intereses de los Estados miembros son contradictorios, simplemente, y entonces no hay una política exterior común, y menos aún una política clara con respecto a Rusia. Es decir, quien decide la política europea son los Estados miembros. Lamentablemente no es tampoco el Parlamento. No estamos en un estado de evolución europea tal como para decir que es el Parlamento quien tiene la última palabra. Es el Consejo. No orzamento, isto xa ten moita máis competencia da que tiña, non? É dicir, que vai cara a unha relevancia maior. Pero se seguimos a lógica, imaginemos, se seguimos a lógica que acaba de describir Carla, entón, as palabras de Millán Mon serían ridículas. Por qué? Porque, efectivamente, quen pinta os Estados? Non o Parlamento Europeo, non os que van sair eleitos diputados. O sea, que o señor Millán Mon diga, no, pero pintan máis os grandes frente aos pequenos. No, se nos poñemos en plan riguroso, non pintan nin os grandes nin os pequenos, pintan os Estados. E, evidentemente, nos Estados non todos pintan o mesmo, porque a señora Merkel é da mesma cofradía ideolóxica que o señor Rajoy, e o señor Rajoy non pinta nada en Europa, al lado da señora Merkel. É un pouco máis indulxente. Non son indulxente, igual que non pinta nada o primeiro ministro portugués, non pinta absolutamente nada, e lle puxeron o programa de rescate que lle puxeron, e, oiga, e se dice algo, teña cuidado que lle... Pero ese é el ejercicio de la política en Europa. Pero entón o señor Millán Mon, o que debía de facer, e además é a terceira vez, que xa leva 10 anos, e lle esperan outros 5 ou 15, a mí me parece que debía de ter un sentido máis humilde e máis constructivo da súa importante posto representativo, e debería decir
que é o que vai defender de Galicia ali, non dedicarse a descalificar os demais, porque a mí parece que iso demostra que ten moi poucos argumentos mesmo para defender a pertinencia da súa, digamos, da súa presenza como candidato. Claro, nese sentido, si teño que decir unha cousa, se o Partido Popular de Galicia está satisfeito co feito de que vaya como representante dun partido que ten moita forza en Galicia, moita, dende hai moitos anos, e está conforme con que agora, a diferencia do que pasaba antes, solo vaya de número 8 unha persona que va polo feito de ser cuñado de Mariano Rajoy, entonces o criterio de exigencia do Partido Popular de Galicia, yo creo que la premisa de la que partes... Un brillante diplomático, apunta Luis, tamén cuñado de Rajoy, pero brillante diplomático, non? Hai moitos brillantes diplomáticos. Por deixalo tamén enriba da mesa, por ser cuñado de Rajoy, e Rajoy ter a súa deriva política, pois non fixo a carreira diplomática, non desenvolveu a carreira diplomática. Claro, é verdade. No, yo solo quería apuntar un matiz, que creo que la premisa de la que parte Suso es errónea. Es decir, la mejor manera de defender a Galicia, o de defender a Andalucía, o de defender al País Vasco en Europa, a lo mejor aquí en España no, pero en Europa es defender a España. Es decir, ¿quién nos representa en Europa? ¿Quién nos representa en Bruselas y en Estrasburgo? Es el Estado español quien es miembro. Otra cosa es a lo mejor que vayamos a defender los intereses de cada región en el Comité de Regiones, pero el peso político y el peso económico es del Estado. A ver, Luis. No, que hai un problema aí cando o Estado representa a todo o territorio, é que hai, por exemplo, desde o punto de vista económico, hai especializacións regionais ou autonómicas ou territoriais que ás veces teñen intereses que non son os mesmos, son contrapostos ou non teñen a mesma relevancia. Entón, a vontade de España, cando se forma, non sempre un ten a percepción de que esa vontade ten realmente en conta, ao mellor, algúns dos problemas que hai en algúns territorios. Por eso a presencia ao lado do Estado de esos territorios é importante, o sea que non é tan irrelevante. É dicir, se fose máis homoxénea a economía do país, se non houbera, pois seguramente eso era máis así, penso eu. Estarás conmigo también en que hai tamén unha relación entre comunidad autónoma y Estado en la que efectivamente ahí tiene que hacer prevalecer sus intereses las regiones, en este caso la comunidad autónoma de Galicia, ante el Estado central, a lo mejor debería... La formación da vontade política respecto a algunas cousas, a comunidad autónoma tiene por ejemplo, en el tema del tax list, ¿a quién debemos exigirle que defienda el tax list gallego? Pues evidentemente Galicia tiene que exigirle al Estado español, al gobierno español, que defienda los intereses de Galicia. Pero esa debe ser la dinámica, ¿no? Vai un ministro, ainda é ministro de Agricultura. Ainda é ministro. Precisamente. Supoñemos que por poucos días. Estou de acordo que decía Luis que podríamos poñer outros exemplos, non temos tempo, non que efectivamente problemáticas como a agraria, a pesqueira, a industrial en Galicia son diferentes ás que poden ocurrir en outros territorios. Digamos, a agricultura galega non ten que ver con a agricultura mediterránea, coa agricultura... Bueno, pero eu non sei como resolven este problema en Alemania, pero quero decir que o que me preocupa a min, ou creo que debía preocupar, é efectivamente que capacidade de presión como país, como Galicia, temos en todos os ámbitos. E iso lle debía preocupar, sobre todo, teóricamente, o partido que agora, polo momento, ten a confianza da maioría dos galegos, que é o Partido Popular. Es decir, se non lle preocupa ese problema ao Partido Popular no Parlamento Europeo, moi ben, pues tomemos nota de que non lle preocupa, pero logo que non se queixe... Yo entiendo que le preocupa a España, con toda su diversidad, le preocupa a España con toda su diversidad, e aí está Galicia tamén. Arias Cañete ten claro algunhas cousas en agricultura que, desde logo, non nos benefician dende o punto de vista da agricultura galega. E, non sei, o señor Millán Mon igual é capaz de neutralizar o que diga Arias Cañete, que polo demais todo parece indicar que vai ser comisario europeo, co cual, bueno, pois quilo e medio máis de problema, pero non entendo, cando ademais o Partido Popular podría levar, teóricamente, ten xente, ten cargos políticos, ten, digamos, presencia social, simpatías empresariais, podía levar xente na lista europea, desde logo,
máis conectada cos problemas máis preocupantes que ten a economía galega que o señor Millán Mon, sinceramente, pero bueno, alá él. Eu tamén pode buscar un mix de xente que xa teña moita experiencia ali e, polo tanto, sabe mover por ali, que xente que vaya, por exemplo, a mí decía outro día alguén, como se chama esta muller que fixo tanto no agro? Lidia Senra. Eu tenho moita experiencia a candidata da marca Águed. Pero se puderamos buscar un termo medio, porque claro, no plano diplomático e tal, pois moi ben, non? Pero seguramente, pois nestes aspectos agropecuarios, Lidia Senra dalle sopa con onda, non? Eu creo que debe ser difícil facer, por outra parte, eu non teño nada en contra de Millán Mon, que eu, cando era profesor de axudante, tiñe clase ele, o seu cuñado, e ele é un brillantísimo alumno que levou matrícula de honor. Pero xa leva un tempo, xa leva un tempo na Unión Europea, ou no Parlamento Europeo. 10 anos. En fin, movelo o banquillo. Bueno, moveu tamén o PSOE, non? Aí estaba Antolín Sánchez Presedo, logo de 10 anos deixa tamén o Parlamento Europeo. O que decía antes Luis tamén, cuidado, porque desgraciadamente a experiencia dos últimos anos indica que na maioría dos casos o Parlamento Europeo considera un balneario para premiar servicios prestados por diversos políticos, que en outras ocasións son rampas de lanzamento para a vida política, pero claro, a min esa lógica del balneario para pasar ali unha dorada prexubilación, a mí pareceme grave nestes momentos que corren e sobre todo con ese problema de distanciamento que se ten operado entre a Unión Europea e a maioría da sociedade. Froito de que a Unión Europea se ve como alguén que non fai nada ante a crise económica que padecemos e o mal que o está pasando a xente. Pero por lo menos sabemos que están ben pagados. Sí, pero vaya, pero eso é un agravante, non un eximente. Efectivamente. Bueno, Carla, se queres decir algo, pechamos. No. Bueno, pois deixámolo así se vos parece, quedábanos algún tema que non puidemos tratar, pero bueno, pues xa volveremos sobre el noutra ocasión. Grazas aos tres por acompañarnos así nesta semana rara, non? Unha semana curta. Grazas a Suso, a Carla e a Luis, como sempre foi un placer tervos por aquí, que desfrutedes da Semana Santa da maneira que queirades e vos, bueno, pues vos vexo á volta destes días festivos. A todos grazas por seguirnos, aínda estamos mañá con tertulia, así que mañá a hora de sempre analizando como todos os días a actualidade da xornada. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.